Estamos no Museo Diocesano. Esta institución nace co obxectivo de protexer, difundir e conservar o patrimonio histórico-artístico da Arquidiocese de Santiago de Compostela. Impulsado polo Arzobispado e pola Fundación Catedral a través do programa Compostela Sacra, este museo pretende poñer en valor ese patrimonio que moitas veces está disperso e que pode chegar a ser de difícil acceso para o público en xeral. En canto ao espazo no que nos atopamos, non podería ser mellor, xa que estamos no interior do monumental mosteiro de San Martiño Pinario. De feito, parte das súas dependencias a día de hoxe están recondicionadas precisamente para servir como espazo expositivo. Na planta baixa do museo atoparemos o que eran as antigas tullas, é dicir, era o espazo onde se almacenaba o gran que abastecía o mosteiro. Neste singular escenario, o espazo articúlase de forma moi clara. As primeiras salas estarán dedicadas principalmente ás figuras devocionais e de fe, como son o Apóstolo Santiago, a Virxe María e Cristo, e tamén as figuras dos santos, para despois cambiar de terzo e centrarse máis no que sería a Igrexa Compostela como institución. O primeiro espazo visitable é Jacobus, unha sala dedicada á figura do Apóstolo Santiago como ese eixo cultural que configura a cidade de Santiago. Faise precisamente a través dunha mostra de gran amplitude cronolóxica que vai dende o barroco de Gambino ata visións máis contemporáneas como a David Planas. Tota Pulcra é o ámbito reservado ao culto mariano, de vital importancia neste mosteiro precisamente a través da devoción da Nosa Señora do Socorro. Aquí o espacio fusiónase para chegarse sobre todo á figura de Cristo, facendo énfase na súa crucifixión, e mostra disto é o impactante calvario gótico que se ubicaba anteriormente no trascoro da Catedral de Santiago. O percorrido polas figuras devocionais concluiría en Flor Sanctorum, unha sala dedicada á figura dos santos e a súa importancia tanto no propio mosteiro como na historia da cidade de Compostela. No primeiro andar do museo, Historia Pinxit funciona como unha zona de homenaxe a modo de galería de retratos a esas persoaxes que constituíron e consolidaron a cidade de Santiago de Compostela como ese centro relixioso e gran destino de peregrinaxe que é hoxe en día. E o percorrido polo museo culminaría en Ars Celebrandi, un ámbito que reúne obxetos e vestiduras litúrxicas que son auténticas xoias e de gran delicadeza estética. Pero a visita non remata aquí. O museo son unha das partes que se poden visitar deste impresionante conxunto e que despois de feito comunica coa propia igrexa de San Martiño Pinario.